A Fundación Galicia Empresa ten por obxecto a promoción, vertebración e divulgación da empresa galega como entidade específica, normalizando o uso do galego en todos os seus procesos. A Fundación fomenta a relación entre as empresas e os representantes da vida económica, social e cultural de Galicia para xerar un estilo e unha imaxe propia da empresa galega, vinculándoa ao territorio e facendo a recoñecible no resto do mundo. Fundación Galicia Empresa. Data de creación 1993. Fundación sen ánimo de lucro. Empresas asociadas 55. A Fundación Galicia Empresa creouse en 1993 con 13 empresarios. Deuse a coñecer públicamente cos contos do Castromil, escritos desinteresadamente por 30 escritores galegos para regalar aos viaxeiros e o bautizo dos autobuses Castromil, un nome propio dun personaxe da cultura galega. Tratábase de normalizar o uso do galego, unir pontes coa nosa cultura e exportar o modelo. Hoxe conta con 55 empresas asociadas que teñen a identidade galega como común denominador. Representan unha variedade sectorial e xeográfica. No ano 93 reunímonos 13 empresas que tiñamos como obxectivo a defensa da lingua, da nosa lingua, o achegamento á cultura e historia de noso país. Nestes 20 anos que temos de existencia, fomos creando, emitindo un discurso distinto ao tradicional. Seguramente as claves que diferencian un discurso normalizador desde o mundo da empresa estean na frescura e na naturalidade, que teñen un valor importante, ademais, por vir desde un mundo no que están obrigados a usar moitas linguas para ter éxito nos seus negocios. Ademais do uso do galego, a Fundación Galicia Empresa trata de investigar as características peculiares da empresa galega, o seu desenvolvemento e a estética diferencial dos seus produtos e servizos. Está declarada de interese galego. A Fundación Galicia Empresa foi conformando un estilo, foi conformando un perfil determinado. A Fundación, con independencias das ideoloxías lóxicas de seus membros, forma un corpus. Ese corpus ten unha independencia ideolóxica como non podía ser de outro modo. E como consecuencia da independencia, ten liberdade. E, naturalmente, iso é unha riqueza que nós queremos coidar. Outra de nosas actitudes, que até agora afortunadamente funcionou, é que fuximos sempre de ter un aparato burocrático, unha organización oficialista ao uso, porque nos dá unha maior liberdade de acción. Pero para iso, naturalmente, é necesario, como así sucede, un esforzo persoal e colectivo de todos os membros e tamén unha actividade voluntaria e exquisitamente desinteresada. Desde a Fundación Galicia Empresa fixemos publicacións e investigacións de empresarios e grexos do pasado de galegos para crear un pouco de cultura tamén empresarial, apoiados por investigadores prestixiosos das nosas universidades e contribuímos no lado da lingua tamén con un libro, un dicionario de recursos humanos elaborado tamén por investigadores das universidades galegas en colaboración coa Real Academia Galega, e agora estamos preparando outro de iguais características do mundo económico. A Fundación Galicia Empresa, que teño a honra de presidir nestes momentos, aglutina a unhas 60 empresas das máis importantes de Galicia que dan emprego a 25.000 traballadores e facturan uns 7.000 millóns de euros. Por lo tanto, é unha organización moi representativa do empresariado galego, de empresas espalladas por todo o territorio e que prácticamente aglutinan a todos os sectores industriales, comerciales e de servicios. Desde a Fundación Galicia Empresa poñemos o acento no noso para acadar a internacionalización. Sabemos que desde a lingua propia pódese lograr o entendemento e xerar a confianza dos nosos interlocutores no mundo. A Fundación está integrada por empresas preparadas para o cambio de modelo, porque as súas raíces están naturalmente implantadas no territorio e iso fainas máis globais. Hoxe Galicia necesita, máis que nunca, esas empresas competitivas e eficientes, comprometidas e solidarias coas persoas e co territorio, coa súa cultura e con todo o que nos fai diferentes.
A imaxe que transmiten as empresas relaciónase directamente coa do país ao que pertencen. Por iso traballamos para que Galicia se identifique cos valores que definen a calidade e a solvencia, a sostibilidade e o respeto medioambiental. A enerxía, o naval, a agricultura, a gandería, a pesca, o viño, a distribución alimentaria, o comercio, a automoción, a comunicación, a banca, as novas tecnoloxías, a construción e os servizos. Son moitos os sectores representados na Fundación Galicia Empresa. Coñecemos ben a realidade do noso pobo e sabemos que a nosa lingua e a nosa cultura achéganos ás necesidades da xente. As empresas galegas temos patria, queremos a nosa terra e queremos difundir polo mundo adiante as nosas culturas e os nosos valores, que son moitos e reconocidos e demostrados polo mundo adiante ao largo de moitos anos. A nosa pertenza á Fundación Galicia Empresa, prácticamente desde o comezo da Fundación, hai que marcala aquí en eso que é indubitable, que somos unha empresa galega, que facemos un viño galego, que estamos moi orgullosos de selo, e, por suposto, que temos unha vocación universal como non pode ser de outra maneira, non? Un dos obxectivos fundamentais da Fundación Galicia Empresa é o compromiso con Galicia e, en concreto, a promoción do uso do galego de maneira natural. Nós que dende o principio apostamos por ter moita da nosa comunicación interna en galego, das nosas reunións do comité propio comité de dirección, o comité de mercado, a presentación do presuposto que facemos sempre en galego dun xeito natural, bueno, pois tentamos tamén trasladalo, que, digamos, dun xeito natural podase espallar tamén outras empresas en Galicia, e non só eso, sino como facemos a nómina, como facemos moitísimas dos procedementos internos noso con documentación na nosa lingua. UNVI tamén desenvolveu e chamou os seus modelos, puxe nombre galegos, como é o caso de Abraio, Xeito, Xeito 1, Cidade, etc. Cando che sale, cando conviviches toda a vida, cando viviches nesta sociedade, na empresa, na familia, en todo, pois eso non se debe perder, eso non se debe perder, eso é compatible con vender na China. A través dos produtos, a través de ir a distintos países, a estar fora de Galicia, faise moita patria, non? E a Fundación Galicia Empresa é clave para este desarrollo. Nos intentamos de que se preserve este valor, que é un valor colectivo de todos os galegos. E temos unha actitud basicamente emocional. Queremos axudar a consolidar no tecido industrial galego a asunción de responsabilidades con nosa lingua e a nosa cultura. Tamén reivindicamos o carácter propio do empresariado galego, asumindo o compromiso lingüístico como esencia fundamental da empresa. O consorcio pertenece á Fundación Galicia Empresa porque estamos convencidos de que o mellor sabemos facer é traballar polo desenvolvemento económico de Galicia. Para percorrer o camiño, imos da man de todas as empresas e as instituciones que creen firmemente en Galicia, que apostan por Galicia creativa, innovadora, internacionalizada, con ganas de traballar e por Galicia en galego. Por aí hai que apostar moito, porque temos produto de calidade, porque o poñamos en valor entre todos e porque entendamos que o ir todos xuntos significa progresar. Sentímonos por eso moi a gusto dentro da Fundación Galicia Empresa porque loita porque o galego sexa a lingua que nos move dentro das nosas incluso operacións comerciais. Debemos ser dos primeiros que rotulamos toda a factoría en galego, castelán e inglés. Bueno, pois aí estamos sin moitos aspaventos, sin moita publicidade innecesaria, pero facendo as cousas paseniño e ben feitas. Para min, a Fundación Galicia Empresa é un exemplo magnífico de organización corporativa que vincula a iniciativas individuais con unha idea superior e común como é Galicia, pero a diferencia de moitas outras organizacións corporativas, creo que o que distingue a Fundación Galicia Empresa é o seu compromiso coa lingua, coa cultura galega, coa idea de Galicia. Isto dalle un perfil singular que creo que é moi positivo nos tempos que corren de disolución a veces das identidades e das referencias mesmo territoriais ou culturais.